Pero, bueno, como estamos de aniversario, queríamos tamén facer algo un pouco bonito, sair un pouco de toda esta situación e toda esta angustia que vivimos a maioría da poboación, pois queríamos, en pincha, eso que decía, contar algo bonito que surdiu en relación á nosa revista. E para iso temos que remontarnos, que teño aquí apuntado o día, para que non se me olvide, o 13 de abril de 2019, que de algún xeito ten relación con Pincha, porque ese día inaugurouse unha exposición de Xavier Liz, que para quen non o coñeza é un artista plástico que recomendo moito, entre outras cousas, porque é o meu primo. E o caso é que se inaugurou unha exposición no Espazo para Arte Os Catro Gatos, que son, como sabedes, colaboradores da revista, fan a súa sección A Gorida do Artista, un bico enorme para Adele e para Inés, que son maravillosos. Nesa de que estamos desexando, por Dios, tamén ver de novo as exposicións en Os Catro Gatos, que sempre son maravillosas e super diferentes, tamén recomendamos que na Rúa das Rodas, cando volvan, que a xente vai a visitar as expos ali. Pois aí, ese día, como decíamos, inaugurábase a exposición de Xavier Liz, e entre outras persoas estaba na expo, estaba eu e estaba Xiana Lastra, a cantante da banda da Loba, que é amiga e tamén colaboradora da revista, e quen máis estaba? Iso xa contádeme vos. A ver, que empece Iván, Empeza. va, Empezo eu? que comece Iván. Bueno, a ver, nós temos teño un grupo de amigas, vale? Entre elas, unha delas é Xiana, estaba María Vieites, tal, que son amigas de Inés. A Inés conozco desde que é un retaco, porque Inés é veciña dos tilos de toda a vida. Iba ao cole con miña irmán e tal, e as dúas estudiaron arte, toda a historia, bueno, unha despois da outra, pero teñen relación. Nada, a min comentáronme de que había unha inauguración en Catro Gatos con vermú, que molan un huevo. Entón dixen, bueno, estou con nena, vamos ir. Estuvemos o día anterior nun concerto de Tanxugueiras no Corte Inglés. Estuvemos ceando con Jasper, e Jasper iba a ir a un concerto coas nenas e con Olalla a Malatesta, de Rebelión do Inframundo. Entón, nada, eu tirei para a casa coa nena, e o día seguinte, pois, era para ir aos Catro Gatos, e nos Catro Gatos, bueno, estábamos ali, estábamos con Inés, con Delio, con Petri, apareceches ti, apareceu Xiana, apareceu acompañada dunha persona que esa persona despois vai contar tamén, pero esa persona está aquí. Esa persoa era Pati. Aquí estou, sí. Eu a noite anterior, bueno, conocín a Xiana a través da música, pero con Nao, pues, nos fixemos irmáns de grupo, porque éramos as dúas únicas mulleres dentro do equipo de Nao, que éramos unhas 10, 11 persoas. E nada, como nos caemos moi ben e a Xiana é un amor de persoa, o día 12 de abril era o aniversario da miña filla maior. Cumplía 8 anos, salín pola noite porque tocáballe a custodia a seu papá ese día, despois de celebralo con ela, pois me fun pola noite á Rebelión de Inframundo, con Xiana, con Pauliña e con Gemma, e estuvemos toda a noite de festa. A min me sentou fatal o alcohol, hai que dicirlo, pero fatal. Lo sabe ben Xiana, non son de beber moito, e esa noite non ceara, e me sentou moi mal. Total, que rematei na casa de Xiana, gracias á acción de Xiana, sobre todo. E o día seguinte, ela díxome, bueno, que tal estás? E eu, eu estou perfecta, verdad? Ya dormín, estou maravillosa. Díxome, pois venga, vamos a unha exposición, que era, a intención era quedarme todo o fin de semana con ela porque tiñamos varios concertos e así pois aproveitábamos para estar xuntas. E ali nos Catro Gatos, aparte dunha exposición genial, que me encantou, pois coñecín aos amigos de Xiana, que son uns cuantos, porque como Xiana non conoce a nadie, sabes? Pois estivemos moita xente, despois de todo o que foi o pica-pica e o vermut,
riquísimo de Inés, vamos, nos fomos a comer algo como para non darme conta de Iván, porque era o único home nun grupo de mulleres. Conocín a Esther e conocín a María Vieites. Bueno, Esther Pedreira e María Vieites, a parte de Xiana e da súa filla Aroa. Pois era o único home. E foi super curioso porque normalmente como que estou acostumada cos homes cando están con un grupo de mulleres como que monitorizan un pouco as conversas, sabes? Ou que fan que a atención se vai hacia eles, sabes? Pero, sin embargo, este home non estuvo a metade do tempo calado, escoitando o que decíamos e cando falaba, pois como que falaba con bastante sentido, cousa que se che dixo, non tiña moi boa impresión dos homes en xeral, non. Despois dun divorcio bastante fastidiado e de aínda que traballo con moitos homes na música, hai que decir que, bueno, hai de todo na vida, sabes? Pero non é que estuvera moi pola labor de creer que os homes son, vamos a decir, é que sona moi mal, pero como que non tiña moita fe nos homes feministas, sabes, que coidan a paridade, etcétera, pois como que non. Conocía moita muller feminista, pero moi pouco home feminista, e, bueno, ese día conocín a un home, pois, que era amigo das súas amigas, que non monoterizaba conversas e que, por encima, pois non intentaba tirarme os trastos, que iso me gustou moito tamén. Mírate, curioso, non? Que maneira de coñecervos. E agora, adiantándonos un pouco máis no tempo, pasamos do 13 de abril a outra data importante, que foi importante para Pincha, e vamos a ver se tamén para vos, que é o 9 de maio de 2019, que foi o día no que celebramos a festa do segundo aniversario da revista, que foi na cafetería do Auditorio, en Laso, unha festa na que entregamos o primeiro premio Somos Pincha, unha festa que queríamos repetir este ano, pero que polas circunstancias nas que estamos pois non vai poder ser, pero que, bueno, que pensamos, vai haber, xa anuncio aquí, aproveito, vai haber outros premios Somos Pincha, pero teremos que deixalo para máis adiante, cando se poida. E aí fixemos unha festa na que tamén estivo moita xente, estivo de novo Xiana, estivo Iván, estivo Pati, e que pasou aí nese segundo aniversario de Pincha? Bueno, pois... Deixamos aí o turno a Iván, rotamos. Bueno, pois, a ver, logo duns días, porque do 13 de abril ao 9 de maio hai días, non hai nin un mes siquiera. Falando por redes, quedando con Xiana, preguntándolle, mira, aquí a tua amiga, tal, que lle gustache a miña amiga, tal, pareceche un tío guai e tal, non sei que, bueno. Xiana é o gancho, vale? Xiana. E xusto Xiana falou de que iban a ver a festa de Pincha e tal. Eu a ti conózote por Xiana, ainda que xa me falaran de ti, porque tes unha tía en Cambre que xa me falara de ti. Un bico tamén. Entón, dixen, joder, a min caeme igual a xente de Pincha, eu apetece ir a festa, Xiana a invitou a Pati tamén, que Pati foi antes que a min, apareceu antes, eu aparecín despois. Entonces dixemos, bueno, vale, pois ese día é o día de quedar, non temos as nenas, porque nós compaginamos a custodia compartida, unha semana cada un, facémolo para que as nenas estén xuntas, temos as nenas, e cando non temos as nenas. Xa vos dixo que é o mellor do mundo. Hai unha semana con nenas, unha semana sin nenas. Ese día, pois nada, Pati estuvo no discurso, que de feito sale no vídeo de 6 pés, Sí. pero eu non cheguei a tempo para o discurso. Eu cheguei un pouquinho máis tarde e cheguei para comer 2 pinchos de tortilla, saudarvos a todos, estar ali. E cando acabou a festa de Pincha, salimos os dous para fora, e, bueno, que facemos? Pois nada, iremos tomar algo, non?
Entonces dixeme, bueno, xa que ti vives no Milladoiro, eu en Vilagarcía, que é a mitad de camiño, pois podemos quedar xa ali. Vale, fomos para o Milladoiro, tomamos algo no bar onde vou sempre tomar os bocatas, os pinchos e todo arroz, que chamamos Ritrobo, e aí empezamos a falar, empezamos a conocernos e surxiu algo puntual, algo que non sabíamos que iba a pasar despois deso, nin ela nin eu, porque eu tamén, ela ten a súa mala experiencia cos homes e eu teño a miña mala experiencia cas mulleres. Eu tamén pensaba que todas as mulleres estaban locas, o sea, directamente, o sea, que eran unhas enfermas do control, dos celos e todo o rollo, vale? Entón, eu non estaba por labor, ela non estaba por labor, pero a partir de aí surxiu algo. Entonces, xa poñemos como fecha o día do aniversario de Pincha, porque foi realmente aí onde tuvemos a primeira cita. E a partir de aí, bueno, unhas cousas e outras, e aquí estamos os dous, xa somos parella, vamos facer un ano e tan felices e contentos, polo menos polo meu lado, Sí. Pois eu tamén. Non podo decir que non. E nada, Sí, a verdade que foi... contanos. Que non te escoitei, perdón. No, digo que iba a decir que eu encantadísima de que de algún xeito Pincha tamén unira, sobre todo foi Xiana, isto xa quedou claro. Ademais, ti que eres o fan número 1 da banda da Loba, verdad? Sí. Ten que quedar moi claro. Pero estou encantadísima que de algún xeito Pincha tamén axudara a formar esta fermosa parella que sodes. Moitas grazas. Jo. E nada, que agora en maio temos que celebrar eso, o aniversario de Pincha e o vosso aniversario, e eu estaba pensando que para celebralo, xa que, Pati, necesitamos que nos cantes algo, non? Unha pequena cousiña Claro. de... A ver. A ver, vouche cantar algo que sale normalmente bastante ben a capela, que é a de Negra Sombra de Rosalía, vale? Que é así como moi triste, pero bueno, como é Rosalía, todo se lle permite. A ver. Cando penso que te fuche, negra sombra que me asombra, os pés dos meus cabezais tornas facendome mofar. Cando penso que es de ida, no mesmo sol te me mostras, y eres la estrella que brilla, y eres lo vento que toa. Cando cantan esti que cantas, cando choran esti que choras, y el murmullo do río, y el vento y la aurora. En todo estás e ti es todo, pra min en min mesma moras, non me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras. Oh, moi ben! Maravillosa! Moitas gracias, Pati, moitísimas gracias. E xa para rematar, imos a facer un brindis por Pincha, polo amor maravilloso, ese Pois feliz sí. aniversario. Voi, que estades preparadas, que casualidade. E antes de brindar, se me deixades un minutiño non, un segundiños. Nada, quero dar as grazas a xente como a vos, aos nosos entrevistados por todo este tempo que nos atenderon, os anunciantes de Pincha porque sin eles non poderíamos sacar a revista á rúa, por suposto os lectores e as lectoras porque son o noso motor e por quen traballamos, e un beso moi especial, un bico enorme para o equipazo Pincha, o que eu chamo equipazo Pincha, que leva apoiando este proxecto desde o principio, e que son xa 3 anos e que a pesar desta situación aí seguiremos. Nada, se queredes contamos ata 3, decimos
somos Pincha. Nada, un brindis virtual. Así que 1, 2, 3. Somos Pincha. Somos Pincha. Somos Pincha. Clink, clink. Somos Pincha. Despierta, mi bien, Somos Pincha. despierta, mira que ya amaneció. Ya los Somos Pincha. pajaritos cantan, la luna ya se metió. Qué linda está la mañana en que Somos Pincha. Somos Pincha. el día en que tú naciste, Somos Pincha. todas las flores en la pila del bautismo. ¡Feliz tercero aniversario! ¡Somos Pincha! Somos Pincha. Viene amaneciendo, ya la luz del día nos dio. Somos Pincha. Levántate de mañana, Moitos parabéns a todas e a todos. Saúde, somos Pincha. Hola amigos, que tal? Moitos parabéns e saúde, somos Pincha. pudiera bajarte las estrellas y un lucero para poder demostrarte lo mucho que yo te quiero. Say mama can't go out tonight.